Benvidos a Fora de Campo! Eu son Quimera e hoxe vou vos falar dos planos segundo o ángulo da cámara. Sí, tamén existen formas para organizar os planos segundo o ángulo, e estes tamén teñen a súa simboloxía estudada. As persoas gustanos moito clasificar todo o que atopemos, e o cine non é unha excepción. Acabaredes vos acostumando. Comecemos de arriba a baixo, entón. Plano cenital. A cámara colócase mirando dende arriba de todo, como se fose un paxaro. Este ángulo consegue dar unha sensación de omnipotencia, observando todo dende arriba. Plano picado. Se baixamos un pouquiño a cámara dende o cenital, temos este ángulo, que se atopa máis ou menos por riba dos ollos da persoa a quen se grave ou un pouco máis alto do medio dun obxecto. Este plano fainos sentir que a persoa ou cousa que aparece na cámara é inferior, frágil ou ridícula. Plano horizontal. Este é o plano máis usual, sen ángulo ningún. Serve para tomar unha posición neutral co que se encontra en cámara. Plano contrapicado. Este ángulo é o contrario do picado, atopando por debaixo dos ollos da persoa gravada ou un pouco máis baixo do medio dun obxecto. Tamén se utiliza ao contrario que o plano mencionado, xa que este dá a sensación de agrandar ao suxeito que se grava, como se fose superior, máis grande ou máis poderoso. Plano nadir. Ao contrario que o cenital, este atópase xusto debaixo do suxeito gravado. Emprégase para darlle dramatismo ou dinamismo á acción, é como se estivésemos vendo dende os ollos das formigas. A parte destes planos, existen outros un pouco máis especiais que explicaremos a continuación. Plano perfil. A cámara sitúase ao lado do personaxe e adoitan empregarse para transmitir desconfianza, introspección ou simplemente para mostrar algúns xestos que non se apreciarían moi ben con a cámara frontal. Plano escorzo. Aparece unha persoa de fronte e a outra dende atrás. Emprégase nas conversacións para reforzar con quen fala cada personaxe, ademais de simbolizar que ambos falantes están de acordo co tema do que se está a falar. Plano holandés ou aberrante. Que a imaxe estea torcida tamén se fai con intencións artísticas e simbólicas. Tanto serve para dar dinamismo como inestabilidade e confusión, como se algo non estivese de todo ben. E xa temos todos os planos. Que non, que nos quedaba flipover! Como podedes comprobar, serve para sorprender ou dar un xiro inesperado, como fai a propia cámara, xa que o termo flipover significa voltear en inglés. E agora sí que está! Perdonade polo mareo. Espero que vos gustase este paso por todos os planos para poder comprendelos mellor. Agora xa podemos empregar planos máis divertidos e adecuados para cada escena da nosa historia, e esperamos que esta guía vos serva de axuda para que vos sexa máis doada a escolla. Vémonos no próximo programa. Abur!